Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Sigo con tarea de embotar tomates, jardar tomates e facer tomates en conserva. Eu xa teño no meu canal vídeos de recetas de salsa de tomate, de sofrito de tomate, de tomate caseiro, de mermelada de tomate, de como jardar tomates. Pero, como estes días fixen un pequeno reel poñendo que estou con esta tarea, que xa me salen os tomates hasta polas orellas, por aquí me salen xa os tomates. Hubo moitísima xente que nese pequeno vídeo, nese reel, me preguntou cousas como que como fago para embotalos, se lle quito a piel, se non lle quito as pepitas, se hai xente que lle queda moi ajuado e non lle gusta, outra xente que me dixo que se lle perdían os botes, como facía eu para embotalos. Quero dicir, surdiron tantas dudas que, a pesar de que eu xa vou falando destas cousas nos meus vídeos, decidín facer este vídeo, xa que estou aquí aínda con esta tarea, un vídeo de trucos e consellos para facer as conservas, sobre todo a conserva de salsa de tomate, que é o que estou facendo agora. Así que benvidas hasta a miña cociña, un día máis. Pasado, vamos a falar de trucos e vou intentar resolver as dúdas que me chegastes, que me fixastes chegar estes días. Ide pasando. Moita xente ten como un traballo enorme ter que estar a facer isto de ferver os botes, escaldalos, limpalos ben. Entón, o que fai é congelalos. Optou por congelalos. É unha maneira tan válida como esta de jardar tomates. O importante é que teñas tomates da casa ou que teñas a quen comprarlos e que poidas facer a túa propia conserva ou jardar tomates da casa para todo o ano. O sea, quero dicir, congelalos é a túa opción máis cómoda. Faino. Ahora, eu non podo facer eso porque, claro, eu teño moitos tomates, o sea, teño moita colleita de tomates. Se tuvera que meter no congelador, non sei, pois, ti imagínate que teñas que jardar 50 kilos de tomate ou 60 ou 70 nun congelador. Terías que ter casi un congelador a adrede solo para ese menester, o sea, solo para congelar tomates. Non é a miña mellor opción porque cando fas a salsa de tomate merma moitísimo porque a auga evapórase e acabas jardando en botes que os podes jardar en calquera sitio, nun alaceno ou así. Pero se para ti congelalos é unha opción das perfectas, esa é maravillosa opción. Pero, bueno, se tes que jardar moitos kilos de tomate, complícase. Outra das preguntas, que ademais se repiteu bastante, é se eu pelo os tomates ou se lle quito as pepitas ou se os trituro despois ou... Volvo a repetir, é unha opción. A piel dos tomates conserva vitaminas, conserva color para a salsa, o sea, ten cousas maravillosas que quitarllo pareceme unha barbaridade. A min, fertilizo e abono co meu propio compost, quero dicir, eu non podo desperdiciar, pareceme grave, desperdiciar a piel dos meus tomates quitándolla porque lle moleste en alguén na comida. O que podo facer é pasalo por un pasapurés, despois, se queres, é quitarllo. O que podes facer é, cando llo quitas, por exemplo, desecalo nunha deshidratadora. Aquí en Galicia non podemos usar a intemperie, pero hai outros sitios de España onde fai moito calor, sin humedad, e podedes esa piel que lle quitades aos tomates co cuchillo, mellor, deshidratala e despois triturala con un molinillo de café ou así, e teríades unha cousa parecida a pimento en polvo, o sea, pimentón, pero feito co tomate. Eso xa sería maravilloso para lle botar as comidas. O sea, sería unha forma de aproveitarlle a piel aos tomates. Pero a outra opción é bótalle todo enteiro e despois tritura. E aínda despois ainda o podes pasar por un chino ou así para quitarlle os restos máis diminutos de piel. Pero, bueno, respondendo á pregunta,
eu non lle quito a piel aos meus tomates, pareceme, non lle saco, Despois sí que hai xente tamén que me pregunta se non lle quito as pepitas, o sea, a agua do tomate. Mirade, este é un tomate da miña horta, que ven da miña horta, está sin lavar en nada, o sea, está divino de la muerte. Eu o que si fago, para poder ao mellor evitar tanto tempo de fervura na salsa, sería isto. Abrir o tomate, mirade que corte máis maravilloso, a mitad do que é a pulpa, donde ten as sementes, é como unha especie de gelatina que envolve cada semente e que é verdad que contén moita agua. Se eso cortamos así á mitad e facemos así, isto que quedou aquí é o que se vai a convertir máis aguada á hora de facer a salsa de tomate, e isto que nos queda aquí é carne seca, pura, que é o tomate no chan, cajo, a agua do tomate. Entón, así acabaríamos antes de facer a salsa de tomate, porque se non lle quitamos a agua que ten, digamos, de máis, o que vamos a ter que estar a facer é ferver moito máis tempo a salsa de tomate para que non nos quede tan líquida. Que non pasa nada, o sea, pódenos botar así tal cual. Se este é outra mitad do tomate, ti pódela botar así tal cual con isto, vai a ter máis sabor, incluso a salsa de tomate, porque non lle quitas nada, pero vai a ter que estar ao mellor fervendo, pois ao mellor media hora máis, encima do tempo que che fixera falta para facer a túa salsa de tomate. O sea que sigo dicindo que todas son opcións e todas son válidas. Hubo moita xente que me pideu a receta, por favor, como fas ti, non? A receta non a vou explicar neste vídeo porque sería largo, e máis xa teño un vídeo que a receta, esas sabedes que eu son moi minuciosa explicando a receta para que non vos queden dudas. O sea, que despois de ver este vídeo tendes que ir ver o vídeo da receta de como a fago paso a paso. Pero o que si me preguntou moita xente é se lle perden os botes e non saben por qué, e pasa a gana de facela. É comprensible ao 100%, o sea, a min tamén me pasaría a gana de facela se despois de pasar todo este traballo que temos que pasar embotando, se nos perde, se nos pon malas, nos ferven, nos pudren na alacena. Na casa non temos un laboratorio, non sabemos nunca a ciencia certa, 100%, que os nosos botes están estupendamente ben limpos, esterilizados e que nos quedaron super ben cerrados ao vacío. Sabémoslo co tempo, cando se estropean. Entonces, que teríamos que facer? Primeiro, podes reutilizar botes de cristal 500.000 veces, pero 500.000. Non vai a pasar nada. O cristal non vai a ter problema ningún en ser reutilizado as veces que queiras, sempre e cando o limpes ben. Que é o que non se pode reutilizar? As tapas. Unha tapa tamén pode ser reutilizada moitísimas veces, pero, ollo, a ter en conta, primeiro, que non estea dañada toda arredor, o sea, que teña un redondel perfecto. As tapas teñen que estar en perfectísimo estado. Dadevos conta que o único que separa o voso alimento de poñerse malo, o sea, do aire do exterior, é esta mínima tapa. Estas tapas non custan casi cartos, o sea, son baratísimas. Poden che valer 7 ou 8 tapas, que, €1, €1 e pico, non sei, porque son moi baratas. E non vale a pena arriesgarse, pasar tanto traballo plantando tomates, poidándoos, recollendos, facendo a salsa, esterilizando os botes, para depois usar unha tapa que está media oxidada, media doblada, non che vale a pena, faime caso. O sea, aquí, a poder ser, utiliza só 1 ou 2 veces e xa está. Desbotas, tiras, por se acaso, e compra unhas novas. E non costan, e con 5 € compras tapas para todos os botes cantos vayas a facer. A non ser que fajas moitísimos, claro. Vedes que todas as tapas son, bueno, casi a inmensa maioría, non son de metal por aquí por dentro. Teñen como se fora unha cobertura de plástico. En ningún momento podedes verlle rayas aquí, porque se ten rayas, entra en contacto o alimento co metal.
nós nunca vamos a conocer a aleación de metales que hai en esta tapa para saber si entrando en contacto co alimento non lo pode dañar, contaminar. Este ten que estar en perfecto estado. Os botes podémolos reutilizar as veces que queiramos, miles de veces, sempre cando non estean aquí astillados ou teñan dentes de haberse batido e que lle saltara un cachiño de cristal, e as tapas sempre novas. Ti podes reutilizar botes que uses na túa casa de comprar outras cousas, que non teñen que ser botes comprados da tienda. E máis, cando vas comprar, ou a min aquí pásame, non sei se ao mellor onde vivides vos pasa isto, pero se ti vas comprar a un bazar ou a un, non sei, a unha tienda, botes vacíos, valenche máis cartos, moitos máis, o triple casi, que un bote igual, de grande, cheo de alimento. Eu vou comprar este bote a un bazar, que a súa tapiña é fermosísima, a tapa que ten non sei que, bueno, pero é que este bote podeme valer 2 euros e pico ou 3. E resulta que se eu vou comprar ao supermercado cheo de garbanzos, ou de alubias, ou de fabas, ou de lentellas, ou de do que sea, de calquera tipo de alimento, valen 80 céntimos. Os de marca blanca, xa sabemos que os que sean de unha marca moi conocida de alimentación van a ser un pouco máis caros. Pero ti compras os botes estes cheos de garbanzos, por exemplo, os acociñados, se non os queres, botaslle as galiñas, aos porcos, ás ovellas, alimentas os teus animales e o bote vaiche salir 3 veces máis barato que compralo vacío. Como esterilizar os botes? Aínda que ti os teñas almacenados, gardados, limpios, en unha bolsiña, todos super ben gardados, e penses que os tes ben lavados, non me vale que despois de telos uns meses dentro dunha bolsa ou dunha caixa ali almacenados, os colles así e os metas na agua a ferver. Porque pode ser que non estean tan limpos como ti pensas, pudo haber entrado un rato unha cucaracha e facer aí as súas necesidades e ti non o ves, e botas todo así a agua, e a nosa agua é un esterilizado caseiro. Non é un esterilizado espectacular destes que che vai a garantizar o 1000 por 1000 que vai a estar super ben limpo. Entonces, para iso teríamos que metelo en unha agua que poidera ferver a máis de 120 grados, por exemplo, e iso sería unha olla express, pero en agua a ferver nunha tarteira non vai a ter esa capacidade de esterilizar 1000 por 1000. Entón, o primeiro que temos que facer, aínda que nós teñamos os botes gardadiños e limpiños como está este, antes de meterlos na tarteira, temos que dar unha boa lavada con xabón e lejía ben lavadiños, como ben lavados, e de que están ben lavados e desinfectados con lejía e xabón, e cando os botamos a ferver. Teñen que ferver ben, polo menos uns 5 ou 10 minutos, deixadeos ferver que non lle pasa mal nincún. Logo quitámolos con coidadiño, puñémolos en un paño limpio boca abaixo e despois témolos que encher inmediatamente co alimento, o sea, ca salsa de tomate neste caso, pero ten que estar xa tamén quente, porque todo o que vai a po bote ten que estar xa quente para que a esterilización sea top. A poder ser que a tapa tamén quente e inmediatamente metelos outra vez na tarteira para que fervan e fajan o vacío. Non deixemos que, non, a mí fan o vacío xa así, non. Volvelos a meter na tarteiriña e volvelos a ferver durante 10 ou 15 minutos hasta que a tapa quede abollada. Despois, cando os sacas e os deixas que serren ao vacío. Iso sería o máis seguro para facelo nunha casa, que, sigo dicindo, non é garantía 100% de que non se nos vai a perder ningún bote ou que algún bote nos colla algún tipo de bacteria. Así que, ollo, temos que extremar todas as precaucións cando estemos facendo plástico. Non sabedes a cantidad de veces que teño visto xente que está facendo as súas salsas ou o que sea, o seu embotado, non, caseiro na casa, e que enseña os botes que aínda teñen parte da etiqueta pegada aquí. Ese bote non está ben esterilizado, porque vos imaginarevos unha etiqueta media pegada, arrascada, que media rota ou tal, como teño visto eu moitísimos botes. Ese bote foi metido a ferver en agua, con toda esa etiqueta. A etiqueta esa ten tintas, e as tintas non son comestibles. O sea, ao mellor pode haber algunhas que sí, pero as que lle poñen no bote, garbanzos, non sei,
el señor que cocina garbanzos para poner en botes, esa etiqueta non ten unha tinta comestible e ti estás metendo esa tinta aí, co cal os restos desa tinta que sabe Dios con que está composta van a entrar en dentro tamén, porque a agua ferve por todo, saca a tinta daqui e mete aquí e anda a tinta por aquí e vas ti en botas con restos de tinta que eu non sei os componentes que teñen, pero comestibles non son. Entón, iso non é esterilizar os botes. Antes de metelos a esterilizar, ten que ter 0 etiquetas. E, por suposto, 0 pegamento tamén, porque este, por exemplo, que tiña etiqueta, e por algún motivo, pois non lle quitín o pegamento, e a pega, este pegamento tampouco é comestible. Se o pegamento non é comestible, ti non podes meter este bote a esterilizar así, cos restos de pegamento, nesto, para que a agua circule por aquí e máis por aquí, porque parte dos restos deste pegamento van a entrar dentro do bote. Ti crees que está ben esterilizado? Eu penso que non. O sea, cando metemos os botes a intentar esterilizar da mellor maneira posible, caseira, temos que intentar que os botes non teñan restos de nada, nin de tintas, nin de pegamento. Iso é un trucaxo, Non é un truco, home. Quero dicir, é un consello importante que vos dou. Tamén hubo xente que me dixo, por favor, como faz ti para que che sala tan espesa, porque eu teño aceito e sáleme moi líquida. Bien, pode ser por varios motivos, pero eu decántome por darvos 2 solucións a este tipo de problema, que non é un problema tampouco, pero bueno, non vos queda tan espesa como quixérades. 2 motivos. O primeiro é que o voso tipo de tomate sexa un tomate que xa sea con moito contido en agua e ti non lle quitas as sementes e entón, pois, saleche unha salsa moi líquida. Entón, primeira solución, se é un tomate moi acuoso porque ten moitas cavernas con moita semente, e iso é o que fai que o tomate teña a grandísima cantidad de agua, que teña moitas cavernas, o que podes facer é estruchar o tomate como vos enseñen antes, para sacarlle parte da agua. E a segunda das opcións é que teñas que emplear máis tempo en deixalo ferver, porque canto máis tempo ferve un produto que ten agua, a agua evapórase. Entón, compensas esa cantidad de agua, compensala fervendo máis tempo, e así, ao fervelo máis tempo, vai perdendo a agua, porque a agua evapórase. Pero vouche dar unha terceira solución. Se ti xa consideras que xa está cociñada, pero así a todo ten moita agua, ti colles un chino destes, un colador destes chino, simplemente mételo así, cunha cuchara, quitaslo así, e xa estaría. Se lle sacas esta ajuiña á túa salsa de tomate... É que me pela moito. Se lle sacas esta ajuiña á túa salsa de tomate, que sepas que isto é un concentrado de salsa que, bueno, isto é maravilloso. É un aporte de sabor e un espectáculo pa guisos, Isto é como se fora un avecrán desas pastillas de sabor. Para aportarlle un sabor extra ás comidas. Pódelo guardar así e usalo ao mellor pois tamén nunha sopa. Para facer unha sopa de tomate non tens que botarlle nada máis que isto e uns fideuiños, unha pouquiña agua máis e tamén xa estaría. Bueno, uns taquiños de xamón tamén lle quedarían moi ben. Pero, por exemplo, pódela deixar enfriar, faz uns cubitos de hielo, o sea, nunha cubitera, járdalos en cubitos, cando estea congelado, mételos nunha bolsa para telos como no congelador e non ocupar a cubitera, si queres, e tirías como un aporte extra de sabor. Por exemplo, a min gústame cando estou facendo paella, fora sobre todo, sabes, no hornillo fora, pois gústame estes cubitiños porque se lle falta unha pouquiña agua ainda ao arroz e parece que ainda que lle falta un pouquiño, poslle un par de cubitiños, aportalle un sabor extra, non tens que botarlle nin máis sal, nin máis tal, o sea, mellor que agua, un cubito de concentrado de salsa de tomate. Un espectáculo de sabor. Hubo quen me preguntou se non lle quito a piel, se despois a trituro. É que depende para a receta que sea, porque, por exemplo, eu fago unha receta que facía xa a miña nai, o sea, unha receta moi antigua que aquí na aldea facía, pois, todo o mundo, e entón o que se facía era facer moita salsa e a nós non nos importa que teña estes pellejiños. Pero, se che molestan
ou non os queres encontrar na túa salsa, ou queres facer unha salsa de tomate o máis parecida á textura da salsa de tomate comprada, que temos que facer? Triturar xusto antes de embotar. Está todo quente, teño a agua aquí fervendo, teño os botes esterilizados e están aínda quentiños, así que isto ten que ser un traballo lixeiro, que apurar a facer para que non enfríe nada. Tamén hubo quen me dixo que faz aí cas berenjenas, porque no vídeo tiña aquí un montón de, berenjenas, zanorias, pimentos. Vamos, os excedentes que teño agora mesmo na horta, que teño un mogollón. Porque eu fago primeiro o sofrito para facer salsa de tomate, que cambio ao 100%, facer solo salsa de tomate con tomate, sal e pouco máis, un pouco aceite de oliva, se queres, a facelo con unha sarajallada. Pimento, cebola, allo no fondo, pois unhas 3 ou 4 berenjenas, de todo tipo, unha blanca, unha roja, das largas, aproveitamentos. Entón fixen o que é a sarajallada, sofrito no fondo, con toda esa verdura, e depois, claro, a inmensa maioría foi tomate, porque o que quero é salsa de tomate, non quero facer un pisto, pero a sarajallada é moi importante para min, para nós, nesta casa, porque nos gusta moito. Outra cousa que para min pareceme super importante é que os botes non teñen por que necesariamente estar cubertos totalmente por agua. Eso non é necesario, porque o que buscamos é que faga tanto calor que o produto de dentro estea fervendo para poder esterilizar do mellor xeito posible caseiro que temos ao alcance da nosa man. Pero para iso, aquí fai un calor agora que non vexades, non tendo moito calor. Pero o importante é que os botes están quentes, que pelen as mans. As tapas están quentes, que as acabo de sacar da agua. O produto, a salsa de tomate, está quente porque nin siquiera apago de todo que a deixo no mínimo, para que non perda temperatura. Ao botar o bote, o máis importante é que, sí, que a agua lle chegue polo menos casi hasta arriba de todo, pero non é necesario que cubra a tapa totalmente de todo. Se tes algún bote que é un pouco máis alto, como me pasa a min agora con estes, pois non pasa nada. Este non me entra. Tengo que esperar segunda tandada. Nós o que estamos buscando é que colla a temperatura máxima que poda alcanzar estando ao alcance da nosa man e facendo de xeito caseiro. Se todo está quente, se a salsa está quente, os cacharros están quentes, o metes en agua a ferver, iso se ten a máxima temperatura que nós lle podemos ofrecer. Se fixamos todo canto podemos é que estea pola nosa man. Despois de sacar os tomates da agua a ferver, que dis que é importantísimo poñelos boca abaixo para que fagan ben o vacío. Pero o que realmente fai o vacío é cando sacas esa cousa tan quente, aquí formouse como un aire excesivo porque o produto quente inflama, hincha, e ti cando sacas e vai enfriando a temperatura ambiente, o cacharro perde temperatura, a densidade do produto, da salsa de tomate, merma, e ao mermar, tira da tapa para baixo, solta o pouquísimo aire que había aí en dentro, e faixe o vacío. Eu non cho aconsello para nada. Na miña vida puxen un bote boca abaixo, e menos de salsa de tomate ou de mermelada, porque xa fan, se teñen poder de conservación en por eles mismos. O tomate pola acidez e a mermelada polo azucre que ten. Eu, como estuve fervendo aquí, uns 10 minutiños ou así, só os vou a sacar estes. Incluso o saco con todo cariño, con todo cuidado, para que non toque nada de salsa de tomate, que non me toque a tapa. Agora ti imagínate que tes estes botes e molestache este aquí porque foi onde puxestes e tal. Unha cousa a ter en conta é que nunca, este bote ainda non cerrou o vacío, nunca se pode agarrar pola tapa así e levantalo polo seu propio peso, porque esta tapa está ahora dilatada. Se ti a moves levantando a tapa, podes facer que o círculo colla aire e
e perdas ese bote, o sea, se o tes que mover, collo sempre polo cristal. Dá bastante traballo e levo aquí un montón de tempo, pero como din Cervi e máis Susana, ánimo, que vale a pena. É o teu produto, é o tomate da casa. Pois claro que vale a pena, claro que sí. Outro dos comentarios que me fan moito é cando me ven cociñando calquera cousa e ven que estou utilizando salsa de tomate comprada. Eu non son autosuficiente 100%. Vou a contar unha cousa. Eu, aínda que teña estes botes, como me di aquí a amiga, dille ahora aos comensales que non entra salsa de bric na casa hasta que non acabe esta. Pero non é así, porque, mirade, teño, non sei se teño a suerte de poder facer un montón de salsa de tomate, porque tamén traballo moito na horta, iso é innegable. Pero esta salsa caseira, aquí na nosa casa, gustanos moito, moito, o sea, o día que fago de comer con esta salsa, é unha festaxa. Gustanos tanto que eu botarlle esta salsa a un guiso que leve agua, como por exemplo un guiso de carne con patacas ou así, pois tamén parece un destrajo, porque é tan rica ela sola que só o utilizo para comer casi pura logo, non? Digamos, ou con patatas cocidas, ou para botarlle, por exemplo, a un pan, para facer unha especie de pizza ou pan pizza ou algo así, algo que se poda apreciar ben o sabor sin botarlle a un guiso que teña, por exemplo, moita agua. Así é todo, non son capaz, nunca fun capaz a facer a suficiente salsa como para que me durara para un ano inteiro. E menos para 4 ou 5 meses, é que non nos chega porque aquí comemos moitísima, o sea, consumimos moita salsa de tomate. Entón, os bricks de tomate ou a salsa de tomate da compra, aquí nesta casa tamén entra e tamén é benvida, pero para según que comidas. Esta comémola, digamos, pura, así, 100%, así como a cucharadas, casi. E a outra é benvida á miña casa e vai a vir pois para facer ese tipo de guisos ou de outras cousas. E, por suposto, estes días tamén me queda aínda facer mermelada de tomate, que tamén xa teño a receta no meu canal. Pero vamos a retar a unha cousa. Vamos a repartir o traballo. A vos quedavos darlle ao like, compartir o vídeo, hipealo, comentar. E a min quédame, pois, recoller tarteiras, lousa, cacharros, lavar e guardar todo isto. E así, pois, acabamos antes, repartimos o choio. E tamén vos queda ir a mirar o vídeo de como se fai a salsa de tomate e como se fai a mermelada de tomate. Non dejades, mermelada de tomate sin antes probala. Escoitades eso? Iso foi un bote que fixo vacío, xa, porque a temperatura, pois eso, só se lle fixo cerrar a tapa. Que vos iba a dicir? Probade a mermelada de tomate porque vos ides a sorprender, vai vos a gustar moitísimo. E alá no meu vídeo, pois explico vos todo pasiño a pasiño, como sempre, e con todos os trucos que se me acorden naquel momento en que fago o vídeo. Se me queda algo pendiente, xa sabedes, preguntádeme aquí, en comentarios, porque eu prometo contestarvos. Non ao mellor inmediatamente, pero en canto poida, eso sí. E nada máis, miña querida xentiña, coidádevos moito, portádevos ben e sede moi felices.